Un ano máis se van alá xa 31 edicións. Porto do Son acollerá esta fin de semana unha das súas principais citas festivas, como é a Festa do Polvo. Este ano coa novidade que a tradicional xornada do sábado se prolongará tamén o domingo. O primeiro día arrancará ao redor da 1 do mediodía co pasarrúas a cargo de varios grupos de música tradicional, para a continuación dar comezo á propia degustación. Este ano repartiránse ao redor dunha tonelada de cefalópodo, cociñado ao estilo tradicional. Estamos aquí ao lado do Peirao de Porto do Son, que é onde se colle o mellor pulpo do mundo. Así que eu invito a todos os veciños e veciñas de Porto do Son e de toda a comarca e a xente que nos visita a que veña degustar pois este exquisito cefalópodo, non? E a verdad que estuvemos mirando o tempo, creo que ven tamén un moi bo fin de semana e nada, pois invito a todo o mundo a que veña a degustar pois o pulpo de Porto do Son, que non salirá indiferente. E ademais que, bueno, tamén xa a hostelería ese día pois xa é o plato típico de aquí de Porto do Son e xa xunto ca carpa que vamos a ter aquí na esplanada portuaria e tamén toda a gastronomía de Porto do Son, estou seguro que van a disfrutar. Nos fogóns encargarase un ano máis o polveiro Veloso, que ofrecerá o polvo a prezos populares para que todo o mundo poida degustar o rico cefalópodo. Sí, bueno, xa é de toda a vida Veloso aquí de Porto do Son e non lle podemos dar este disgusto a Veloso de non contratalo, non? E ademais xa el cada vez que ven xa ten todo organizado, xa sabe máis ou menos os comensales. A verdad que unha vez que chega a xente sobre a 1 ou 2 da tarde, pois ten todo preparado e, bueno, pois xa que o fai ben, non vamos a cambiar. Ele fai un esforzo para que, como di el, prefiro ter a carpa chea, aunque sea un pouquiño máis barato o precio, pero despois con moitos comensales, pois compensase, non? E aunque o pulpo está un pouquiño máis caro, pero, bueno, el busca a forma de que campanada cos mexilóns e co pulpo, pois facer tamén unha botiña de viño, fai uns precios populares e a verdade que se anima moita xente e é o que tamén buscamos nós aquí en Porto do Son, non? Como ven sendo costume nas últimas edicións, de xeito paralelo, celebrarase tamén a Andaina do Polvo, con saída dende a zona portuaria en autobús ás 8 da mañá cara a Boiro, para iniciar alí o percorrido á inversa a pé.